Non se perdan como saía o Coruxo ao campo do Llonesa, con tanto ímpetu que mesmo caían algúns dos seus xogadores. Saben como principiaba o encontro para un Coruxo que tiña que defender a súa renda de 2-1 e o fixo o ataque, creando as mellores oportunidades durante o primeiro tempo, un primeiro tempo no que incluso puido adiantarse no marcador con algunhas accións, como este disparo de Antúnez. A verdade é que o Llonesa pasou no mal durante moitos minutos deste primeiro tempo ante a presión continua do equipo de Josiño Abalde, que saben que puido adiantarse no marcador nese tipo de oportunidades. Falouse moito das medidas do campo, do Espinar, e vexan como un saque de banda se convirte en unha ocasión clara de gol. Minuto 5 da segunda metade. Vidaurre é o que aproveita ese barullo para adiantar o seu equipo no marcador, e non se o hizo. Nese momento o Llonesa estaba clasificado porque 1-0 lle valía, así que todo cambiaba para o Coruxo, que agora tiña que atacar aínda máis. Buscaba gol, o que pasa que este non era válido polas claras mans do xogador do equipo vigués. Acerto dun colexiado que acabou sinalando este penalti a prol do Coruxo. Outra circunstancia que tamén espertou polémica, un colexiado vasco para dirixir este partido entre un equipo de Alabainda que xogue no grupo riosano, e o Coruxo finalmente acabou indicando ese penalti que, transformado por Antúnez, significou 1-1 que lle daba clasificación ao Coruxo. Un Coruxo que nos últimos minutos apenas sufriu, dominou ben ao balón e incluso tivo máis oportunidades. Ledicia final para os de Josiño Abalde. Agora agardan rival tanto Coruxo como Cerceda.